Boas tardes a todas e todos. Estamos na Comisión de Igualdade, Benestar e Emprego do 22 de novembro de 2018. En primer lugar, acta anterior correspondente ao 18 de outubro de 2018. Se alguén ten algo que decir, non sei se a leron, se non teñen algo que decir. Non? Entón aprobámosla por unanimidade. Moi ben, moitas gracias. O segundo punto, programa de cooperación cas entidades locais en materia de servicios sociais de Ourense, personal técnico 2019. Bueno, pois vou explicar brevemente, que me parece que xa todos conocen o programa de cooperación desta institución provincial cos concellos de menos de 20.000 habitantes. Este ano, pois, este programa conta cun orzamento preto dos 300.000 euros e, como saben, comprende dúas accións, unha de asistencia económica, na que a Diputación Provincial colabora cos concellos para a contratación de personal de servicios sociales con perfis distintos a traballadora social ou traballador social, e unha segunda acción que é de asistencia técnica, en canto que a Diputación Provincial, en concreto a área de Benestar, pois colabora cos concellos en caso de que necesiten algún informe de tipo servicios sociales, pois daqui da área de Benestar. O procedimento, como sempre, os concellos teñen que se adherir e, decir que a Diputación adelanta antes do 1 de abril o 70% do que lle corresponde a cada concello, e tamén dicir que lógicamente o Concello terá a obligación de dar publicidade pertinente de que a Diputación colabora cos concellos en esta prestación de servicios. Non sei se me queda algo por aí. Esos justificables aquelas persoas contratadas desde 1 de enero de 2019, e ou ben se poden contratar persoas a esa data, ou ben se poden imputar técnicos ou técnicas que xa estuveran traballando e podense imputar a este programa. A cuantía da subvención, en caso de que sean grupos A2, son de 17.000 euros, e se é un grupo A1, sobre 21.000 euros. Nada máis, non sei se teñen algunha pregunta máis, lógicamente, non sei se tendrán algunha pregunta que me queiran facer a este respecto, e basicamente igual que os anos anteriores, non hai ninguna modificación. Entonces procedemos á votación, se non hai ninguna pregunta. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben, moitas gracias. Terceiro punto, moción do Grupo Socialista sobre a adhesión da Deputación Provincial de Ourense á campaña negro contra as violencias. Ten a palabra a portavoz do Grupo Socialista. Gracias. Creo que todos e todas conocemos o que é a campaña negro. Actualmente, se non me equivoco, son 75 concellos adheridos e 3 diputacións en todo o término de Galicia. Por iso vou a pasar a dar lecturas a todos as propostas de acordo que traemos este punto. Primeiro, que a Diputación Provincial de Ourense asigne un protocolo de colaboración entre todos os concellos e diputacións galegas para desenvolver a campaña en negro contra as violencias, asumindo os compromisos que identifica a adhesión. Punto número 2, que a Diputación Provincial se compromete a asistencia técnica e material cos concellos da provincia que amosen non tener a intención de se adherir a esta mesma campaña e, en especial, implicar no desenvolvemento desta acción en redes dos municipios de menos de 2.000 habitantes con menor capacidade económica para asumir os custos derivados da posta en marcha desta campaña. E punto número 3, que a Diputación Provincial de Ourense inste ao Consello Xeral do Poder Judicial, o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia e a Audiencia Provincial de Ourense a posta en marcha da Comisión Provincial de Violencia de Xénero de Ourense, organismo cual sería encargado de coordinar as institucións con competencia neste tipo de delitos, e que permitiría unha maior organización e eficacia na loita contra as violencias na que a propia Diputación estaría representada. Moitas gracias a vostede. Algúnha intervención por parte dos grupos? Non. Procedemos entonces á votación. Votos a favor? En contra? Reserva? Moitas gracias. Mocións de urxencia non temos, señor secretario. Rogos e preguntas? Sí. Boa tarde. Non temos moción de urxencia, pero creo que hai un asunto que habría que tratar, que nos presentamos un escrito de unha iniciativa dos pais da plataforma Procap de Ourense,
Sí, se me permite un segundo, simplemente. Efectivamente, este escrito remitiuse á Deputación Provincial o 14 de novembro, pero dirixido aos grupos provinciais. Desde Secretaría remitiuse ese mismo día a todos os grupos provinciais. De feito, falouse neste caso coa persoa que está no grupo do BNG, e parece ser que sí, que efectivamente se había remitido. Entonces, claro, non se introduciu na comisión informativa porque ningún grupo o propuxo como moción. En todo caso, desde Secretaría, o que si creemos é que, posto que parece que a intención de que se trate como unha moción conxunta, sea na xunta de voceiros, a celebrar o luns ou o martes, onde se acorde un pouco a fórmula, se metelo como unha declaración institucional ou en tratalo como un acordo propiamente dito. Neste caso, claro, non se introduciu na orde do día porque, evidentemente, se unha moción ten que vir instada por algún grupo. Non se pode meter unha moción a instancia dun terceiro. E ningún grupo na data da convocatoria fixo súa, simplemente por eso. Quero dicir que na documentación para que se comunidade fai esa proposta, non? A documentación Sí, a ver, no caso de non ir todos os grupos en conjunto, todos que hacen. efectivamente, a ver, nós o que queremos é que se trate. Se chegamos a ese compromiso, o compromiso que queda arriba da mesa, de que na xunta de portavoces se incluya e vaya como moción conxunta, nós non temos ningún inconveniente ni ningún problema. En todo caso, nós sí que tiñamos como alternativa ofrecíamos a posibilidade de presentar a nós no cupo das nosas mocións, porque nós, en definitiva, o interés que temos é que se trate. Non vamos a debatir, non vamos a simplemente darlle voz aos pais para que eles sean os que expoñan as súas demandas. Entón, a cuestión formal era que asumira algún grupo como para que fora como moción, pues nos estábamos dispostos a facelo, de aí o escrito que habíamos presentado. Se a intención é que vaya como unha moción conxunta de todos os grupos, como por exemplo se tratou a da endometriose, se non hai ningún problema, trataremos entón o luz na xunta de portavoces. Exacto, nós podemos facer eso na xunta de portavoces, se hai acordo, se mete como moción de todos os grupos, e senón, pois dentro do cupo do BNG. En todo caso, insisto, non se meteu na comisión informativa porque o escrito do BNG foi posterior á convocatoria. Unha vez que vostedes viron que non estaba na orde do día, foi cando presentaron o escrito, nada máis. Moitas gracias, secretario. E moitas gracias tamén ao portavoz do BNG. Algúnha pregunta máis? Non, pois entonces damos por concluída a comisión. Moitas gracias. Sí, di, no, nada, Susana, estamos aquí. No, nada, tranquila, nada. No, nada. Disculpa, mira, nada, eu sí que tiña unha preguntiña. Sabes que no pleno de setembro se chegou a acordo de todos os grupos, un acordo promovido por unha asociación querendo das mulleres coa dolencia de endometriosis. O que quería preguntar, porque eran uns acordos que eran moi facilitos, era simplemente uns folletos, non conlevaba económicamente unha cantidad desas, era moi facilitos, eran uns acordos a levar a cabo. Quería saber como estaba ese tema. Bueno, penso que agora mesmo non me acordo exactamente dos acordos non me acordo exactamente. Algúns eran moi facilitos. Era como que se uso díptico que se achega como exemplo, era díptico, se estableceu un programa de xornadas de formación. Sí, bueno, sei que efectivamente estamos no tema, pero bueno, agora mesmo de memoria non che sei dicir exactamente. Queres que che contestemos por escrito a mellor? Sí, vale, pois sí, vale. Perfecto, pois sí. Vale, pois sí. Vale, pois para a seguinte comisión, se che parece, pois che contesto por escrito, vale? Mira, moitas gracias. Algúnha cuestión máis? Non? Pois ahora sí, entonces. Moitas gracias. Damos por concluída a comisión.